Bueno, pois, boas noites. Moitas veces facemos unha análise complexa do partido e penso que a análise deste partido é bastante sinxela. Falábamos na previa de que tiñamos que ser non casi perfectos, non, para poder bater a un equipo da entidade do Real Madrid. E hai dous aspectos nos que estivemos, bueno, pois, non todo ben que necesitamos, lóxicamente. Un é o rebote ofensivo, onde perdimos esa batalla, que incluso houve ocasións nas que estivemos defendendo pois, casi tres minutos, non? E iso non só che afecta do punto de vista defensivo, sino que che afecta despois no ataque porque vas baldado. E o acerto ofensivo, hai moitas accións de tiros que non somos quen de meter, non? Pelexamos o segundo e último cuarto, onde estamos, o terceiro, non estamos un poquinho máis acertados, o cuarto, digo ben, pero faltou nos acerto todo o partido, non? Pero sobre todo penso que esa batalla do rebote de ataque fixonos moito, moito dano, non? 17 rebotes son demasiados. Sí. Sobre todo a do terceiro cuarto, non? Porque somos quen de voltar no segundo cuarto e levamos o partido máis ou menos e chegamos vivos ao descanso e nese terceiro cuarto, bueno, dase ese momento que falaba antes, non? Hai un momento no que nos capturan prácticamente 4 rebotes de ataque consecutivos, incluso algún no tiro libre, non? E iso resta lle tempo ao cuarto e fainos dano, porque ademais eles son un equipo que te castiga con puntos os rebotes, non? E eu penso que ese foi o peor, non? E logo que accións que tivemos de tiros, pois algún relativamente sinxelo, pois non os metimos, non? E iso fixo que, bueno, pues que a ventaxa fora case a 17 puntos e despois, como ben diste, pois eles foron quen de manexarse nunha ventaxa moi cómoda que é moi difícil de recortar, non?